Falar galego, escribir en galego, facer debuxos en galego era significarte. Indudablemente, se facías esas cousas en galego, non estabas co sistema. Cando quixen organizar os cursos de galego e unhas conferencias en paralelo, tiven dificultades. Os dous conferenciantes ian ser Carlos Casares e Marino Dónega. A policía prohibiu as conferencias porque Marino Dónega fora secretario das Mocedades Galeguistas na República e porque Carlos Casares estaba casado cunha sueca. E, ademais, claro, pois os cursos de galego contaron sempre coa asistencia de dous inspectores da Social, que se descubrían o primeiro día, porque non tiñan o máis mínimo interese en aprender galego e o único que andaban preguntando se había por ali alguén dunha célula comunista. Esta era a situación, unha situación absolutamente kafkiana que para os novos vos resultará inconcebible, pero que sí, que era así. Os cursos de galego tiveron un éxito tremendo, encheronse as aulas. A radio funciona estupendamente e en Galicia mellor aínda, porque hai xente que facía os traballos no campo, os labores do campo co aparello de radio ao lado. Contovos unha anécdota. Cando fixemos o curso para a televisión, os cataláns tiñan 200 millóns de pesetas para facer o seu curso. Os vascos 180 e os galegos tiñamos 20 millóns. Foi cando a min se me ocorreu facer unhas marionetas. E o curso, oímos aló, dábano unhas marionetas coa presencia despois de actores no programa. Cando se emitiron en televisión española, os tres alternando os días da semana, o director da televisión española comentou que o que tiña máis audiencia era o galego e era probablemente o peor de todos, o que fora feito con menos medios. Pero é que aquelas marionetas e os textos que eran moi divertidos, pois engaiolaban a xente, non? Pois xa está. Agora coa conciencia serena polo labor cumprido, os membros deste equipo ímonos gorentar cunhas bebidas refrescantes. Vostedes gustan? Sí, va a servir un rato. Moi amable. Ben falado. O que non é grande é pequeno. Os dedos están na man. É a cor do sol. Amarelo. Ves como sabes? Ciro é un deses galegos intelixentes, dinámicos e traballadores por os que a lingua galega, lonxe de ser unha pexa, é un estímulo, a paixón que lle dá sentido á súa creatividade no debuxo, na caricatura, no ensaio e na radio. Seguramente, cando era un adolescente, el nunca pensou en facer cursos de galego multimedia, pero fixos ben e rompeu moldes, precisamente porque non era un lingüista. Na radio, co seu programa Corre Carmela que chove, creou a parodia política, algo que eu nunca pensei que chegase a existir en galego, pero del saíron magníficos imitadores de personaxes públicos. Xa ben, a lingua galega non é unha pexa, é un estímulo, é a paixón que nos define e que nos construe. Ciro é un magnífico exemplo. Abur.